Chego a ter puntería. Chego a ter puntería, era buenísimo. ¡Coño, fallos todas! Que vos trouxeron os reis? Puntería está claro que no. Os reyes nada. Estou esperando a ver se me chego dos camellos. Tú de vacaciones, ti madrugas, eu non. Tes que madrugar mañá, Cibrán. Ti, ter ganas de pasar a tarde de vacacións a tarde baixo, verdad? Que propósitos tedes para este año? Sobrevivir. Ben podía ser o teu pai. E a dalle como que pides meu pai, que non podes. Mi malo, vai a familia. Totalmente de acuerdo, pero non podemos ser familia. Ti biches a cara que ten David, eso é irrepetible. Tienen bichos a David en persona, ten así unha primeira vista difícil, complicada. O que hai que aguantar a día de hoxe. A juventude hoxe en día non ten respeto. Que juventude hoxe en día, A hijo de juventude mil hoxe en que día ten un non ano menos ten- que ti. Un error ten un calquera, incluso dous. Si, ves, a túa nai non cometeu ese error, xa viu que naciches ti xa non tuvo máis. Eu intentando animalo, eu hijo de falta máis respeto. Vai a banda de enfermos. Coidado, que non salan da casa un pouco, deben estar blancos, amigo. Teño preparado ahora un vídeo novo que creo que vos vai molar. Sabes, ti facendo un tesis. Tío, eu son un jabalí. Ele é un jabalí para todo. David inventou o jabalí.